No día de onte tivo lugar a festa da terceira idade de Chantada, un evento que se recuperaba despois dun longo parón de 8 anos e a pesares de que o custe para poder participar era de 15 euros por persoa. Foron alrededor de 400 persoas as que non quixeron perder esta celebración e achegáronse ata o Mercado Gandeiro para participar desta festa. Recuperas outra vez a festa da terceira idade e, bueno, vemos que está as mesas xeas, non? As mesas xeas, o que pasa que, bueno, pues dá a impresión de que como se levaba xa uns anos sin facela e o fixemos tamén prácticamente en 3 semanas, que non houve moito tempo para que probablemente a xente se enterara. E, bueno, pues estamos aquí contando os da banda e os gaiteiros en torno a 400 persoas e que, bueno, pues tamén hai que ter en conta unha cousa, ainda que nadie se lle oiu protestar nada polo precio, pero, bueno, este ano estáse pagando o que costa a festa, cada un paga cos 15 euros o que está costando esta festa, ¿no? A festa comezaba, como os outros anos, coa recollida dos asistentes nas distintas parroquias a partir das 11 da mañá. Posteriormente, ás 12, tivo lugar unha misa solene na igrexa parroquial e de aquí pasouse ao Mercado Gandeiro no que actuou a banda de música de Chantada e a banda de gaitas municipal. A comida daba comezo sobre as 12 do mediodía. O menú consistiu en empanada, polvo a feira e carne cocida. Todo isto acompañado de viño das adegas chantadinas que doaron para a ocasión e, como non, o postre e o café. Non faltou de nada e os asistentes amosábanse moi ledos de que se retomase esta festa. Unha maravilla, este está unha maravilla, unha preciosidade. Como está este, que todo, todo cheo de xente, de todo, bueno, arrecarai. Gustoulle que se volver a facer este ano? Gustoume, sí, e se vivimos para o ano, volverán seguir. Sí, é verdad. Pois veña, pasalo ben. Gracias, igualmente. Moi bien, hombre, moi ben. Bueno, que tal, gustalle vir a estas festas? Como non me vai gustar, xa vai anos que non viña, pero tuve unha suerte de que este ano enterei me viñen. Gústalle que se volva a retomar esta festa? Sí, sí, sí. A lástima que os de Taboada non se refixeran tamén. O que pasa que faltan os euros, non sei que pasa. Hai que poñer algo todos? Bueno, por eso non habería problema. O que pasa que, ao mellor, van para outro lado. Se os poñemos, igual nos gastan todos. Pois veña, que aproveite. Muchas gracias. Ben, ben. Gustoulle isto de que se volva a facer a festa? Pois sí, sí. É unha boa idea? Hombre, claro que é. Isto é precioso. Bueno, nada, prepararse logo para unha tarde de festa. A ver, a ver, a ver, se Dios ayuda. Vale, vale. Teño que seguirla facendo. É verdade. Teño que seguirla facendo. Hombre, claro. Porque se non Chantada non queda nada. Hombre, por Dios. Temos que apoiar a que non fai e tira para diante. Así me gusta, veña, ánimo todo. Así como ramos os vellos que fan un novo, nada. Nada, venga. Polo que puidemos comprobar, foi todo un éxito a iniciativa de retomar a festa, por iso que dende o goberno chantadino xa se está pensando na seguinte edición na que se tentará poñer unha data fixa para que a celebración non coincida coa de outras parroquias e, polo tanto, poida asistir todo aquel que o desexe. Vamos a tratar de fixar unha data para o ano que ven, porque hasta nos coincide este ano tamén que teñen a festa parroquial os veciños de San Salvador de Asma e os de Santa Cruz de Viana. Lembro-me fai unhos días que me dicían a ver se podía ir a Santa Cruz de Viana e cando me dixeron, pois é imposible porque temos a festa da terceira idade. Intentaremos que para outro ano non coincida con ninguna parroquia ou mellor, nos pondremos un día e a partir de aí que ninguna parroquia faga coincidila con esta, non? Esperemos que salga ben, que isto lles permita a todos que, bueno, que van contentos da comida, da festa e de todas aquelas cousas que poden disfrutar este ano e que para o ano a poder ser, vamos a ser, podamos ser moitos máis, non? O remate da festa puxo a orquesta Sierra de Luna, coa que bailaron os comensais, unha boa maneira de facer a dixestión e rematar por todo alto esta homenaxe aos nosos maiores.